Aquí. Que tal despois de vir de lá, de tal a túa estancia alá en Cartagena? Ben, ali pasei a verdad que 4 anos moi bons e agora é unha etapa nova aquí, non? Con objetivos distintos, pero tan importantes como os que había ali, a outro nivel, pero son tamén importantes. Bueno, pero a calidade ainda está aí, é Bueno, importante. intentaremos dalo todo, aportar un grande área xunto cos demais compañeros para tratar de sacar isto adiante, desde logo.